Chámome Alfonso Rodríguez Mosquera. Aquí no San Amaro hubo unha feira, a feira do 26. Pero despois veu a feira do 25 de Ribadavia. Os tratantes de aquí sabían de traer para casa deles, pois levábano para Ribadavia, o 25. E o 26 chegaban aquí e non tiñan que vender, ou se non tiñan que vender, xa non o vendían, porque o bo xa marchara. Entonces esta feira morreu. E despois da guerra así que chegou que marcharon os grandes, quedamos os pequenos. E xa só salíamos o domingo. Entonces, pois viñamos ao baile, ao salir do Rosario da tarde, salíamos para fora, as rapazas e os rapaces, porque as outras eran mozas grandes, e bailábamos. Entonces, pois, levábamos ao señor Javier, o outro de Osmo, que había alí outro acordeonista deses, ou un gaiteiro de aí de Montes, do Cruceiro, do pueblo que hai alí. E íbamos bailar. Pero tiñamos que escapar para fora, que había unha carballeira aquí máis por o monte, aí que era aí en San Fiz. Entonces, pois, tiñamos que ir bailar alí, porque senón viña o cura e berraba conosco. E mandaba o gaiteiro para a casa e non nos deixaba bailar. E co asunto este do baile, nós fomos crecendo, non? E viñamos aquí ao baile ao San Amaro, que había unhas mozas grandes, unhas mozotas, que xa como nós, xa se querían bailar de outra maneira. Bueno, bailábamos. E ao andar bailando, pois viñan os de Dacón. Os de allí, os mozos de allí de Dacón, viñan ao San Amaro, que debía de haber unha semente delas. E as do San Amaro, ao chegaren os de Dacón, nós, pst, ala xa podíamos marchar pa casa. Xa non querían nada con nós. Xa non querían nada con nós. Despois, ahora, cando éramos xa grandes, íbamos á festa dos Amarás e levábamos as mozas. E levábamos tamén un fulano pa que levara o cesto da comida. Levábamos a comida nun cesto. E pasábamos o día. E levábamos un acordeonista. E no camiño, levábamos un cesto de comida para todos, para os que íbamos. Íbamos, pois, seríamos por aí uns 10 ou 12 ou así, máis ou menos. E logo, pois, aí, no camiño, para que pousase o cesto un pouco, sacabámoslle. Entonces o acordeonista botábanos unha pieza, bailábamos unha pieza no camiño, e ao acabar tomábamos unha copiña de licor café, e volvíamoslle para arriba o cesto ao fulano e para a festa. Por eso hai un cantar que dice: aquello todo pasó, todo quedó en el olvido, nuestras palabras de amor que en el mundo se han perdido, se han quedado, así unha cousa parecida.